É unha estafa. Eu tamén son dos que eu creo. Unha estafa porque consiste en saquear os de abaixo para manter ou aumentar os beneficios dos de arriba, para que acumule máis. Un caso flagrante é o oligopolio eléctrico neste país. Anúnciase unha nova subida da luz nun país onde temos a luz, a enerxía máis cara de toda Europa, onde as eléctricas consiguen de media o doble de beneficio que a media europea, nun mercado que en teoría está liberalizado, liberalizado non, un mercado onde se regalaron as empresas aos amigos e onde temos un oligopolio amparado por diferentes gobernos. A mostra máis palpable desta complicidade dos gobernos coas eléctricas son as famosas portas xiratorias. Non fai falta que lle enumere a cantidade de casos de responsables políticos que están cobrando das eléctricas. Aquí en Galicia tamén temos portas xiratorias, e máis adiante de poñerei exemplos. Aquí en Galicia tamén temos empresas que campan as súas anxas. Campan as súas anxas coa complicidade de quen debería de velar porque polo cumplimento e polos dereitos de todos os cidadáns a que se cumpla a legislación, señor conselleiro. Eu sei que vostede podría comprender o lenguaxe técnico, pero eu quero que se me entenda, que a cidadanía entenda o modus operandi, por exemplo, de Gas Natural Unión Fenosa, que nós creemos que é unha estafa a gran escala. Vou poñer un exemplo, pero que é un exemplo multiplicado por 100. Estamos falando dunha estafa millonaria, señor conselleiro. Polígono de Berto, podía falar do de Morás, Vilar do Corvo, Río do Pozo, Xave e moitos máis. É unha práctica habitual. Tamén podría falar de moitos constructores que fan 4 ou 5 vivendas e que teñen que sufrir o mismo proceso. Obras que debería de acometer a empresa distribuidora obliga a pagarle a empresas. Neste caso, no polígono de Berto e do Morás, unha empresa pública, Xestur, quebrada. Esas obras tías que pagar Unión Fenosa. Ben, Fenosa asina un convenio con Xestur de 5,4 millóns de euros. Unión Fenosa ten un plan plurianual aprobado donde ten que justificar determinadas inversións para garantizar o incremento de demandas, presenta para justificar 14,8 dun orzamento de 5,4, casi triplica, dos cales cobra o 20% que lle corresponde por subvención. O sea que non pagou as obras e é subvencionada por unhas obras que non pagou. Ainda por riba, xa para máis simple, este plan inversor é tamén o plan industrial asociado ao concurso eólico. Negocio redondo, por outra vía tamén. 1.180 millóns que teria que invertir Unión Fenosa e que está presentando inversións que fan as empresas para beneficiarse e o máximo beneficiario do concurso eólico. E por último xa, e lle vou deixar aquí un papelinho para colmo, porque a avaricia nunca non ten límite. Incluso Unión Fenosa intenta cobrarle a Xestur por dous transformadores con aquí, que nos pasaron os técnicos da Xefatura Territorial da Coruña, por dous transformadores do ano 1992, por os que xa recibiron subvencións 1 millón de euros, señor conselleiro. 1 millón de euros. Xa lle digo, Morás, que podría poñer moitos exemplos. Isto todo está avalado por informes dos técnicos, que tamén lle deixarei, por si vostede non conoce, porque me consta que se vostede conocera iso, iría rapidamente a denunciar estes feitos, como reclaman os técnicos. É evidente que estes informes técnicos das xefaturas territoriais viñeron a destapar unha grande estafa ao sistema eléctrico de todos os cidadáns que se ven na necesidade de pedir unha nova suministración eléctrica ou ampliación dun existente á compañía distribuidora Unión Fenosa Distribución, auspiciada, señor conselleiro, pola pasividade, permisividade e connivencia da Dirección Xeral de Industria, Enerxía e Minas, que mira para outro lado ante tales delitos. Hai pouco saíu nun medio de comunicación esta noticia.
Mientras el gobierno gallego evalúa si castiga a la compañía por reclamar indebidamente a empresas de administración pagos por 5 millones de euros para dar suministro al polígono industrial de Morasalt, técnicos de la Consellería de Industria han propuesto expedientar de nuevo a la compañía por intentar facturarle 1,2 millones de euros a una firma eólica por abonar unas obras de conexión que ya estaban realizadas y que además, según la legislación, deben ser financiadas por la eléctrica. En casa, la empresa puso en conocimiento de la jefatura territorial de la Consellería de Industria en Pontevedra en mayo de 2012, para comunicarles que Fenosa condicionaba el abastecimiento eléctrico de la ampliación del Parque Eólico de Xabre, un monte que se reparte en los municipios de Villagarcía, Catoya y Caldas, al pago de unas obras valoradas en 1,2 millones de euros. Fenosa reclamó a Engasa el abono de varias ampliaciones de la red, que tal y como averiguó posteriormente la eólica, ya habían sido ejecutadas por la eléctrica, dentro de las inversiones que le obliga la ley y que luego le retribuye el Estado. Y fala Benito Fernández, ex director general de urbanismo. Hicimos nuestras averiguaciones y hablamos con ellos, recuerda el administrador único de Engasa, Benito Fernández, quien después de unas duras negociaciones consiguió rebajar la mucha aportación económica que pondrá su empresa para garantizar la conexión eléctrica del parque. Al responsable de Engasa no le sorprende el incidente de Fenosa, que yo voy a responder después de ser director general de urbanismo con Partido Popular. Por sistema de eléctrica siempre intenta aprovechar y de paso que te cobra a ti por la conexión pagar obras que ella está obligada a hacer, explica Fernández. Si el tema fuese suficientemente grave, lo hubiéramos denunciado ante la administración. Pero no fue el caso, lo arreglamos a nuestra manera. Xefatura, Consellería de Industria, señor consellero. Ou non se entera ou ten que poñerse mansa obra. E din que non actúan porque ninguén denunciou. Nos parece de vergoña. Por lo tanto, sempre o mismo. Sempre o mismo modus operandi. Os cidadáns, as empresas, están indefensas porque vostedes non están a actuar. Nos informes dos técnicos da Xefatura Territorial da Coruña, que se atreveron a denunciar, pero que a nós nos consta que están empezando a sair casos en Pontevedra e en outras provincias, porque o modus operandi non é único da Coruña, instan a Consellería, a Dirección Xeral de Enerxía e Minas, a incoar expediente sancionador e a ir á Fiscalía, porque creen que hai indicios de responsabilidades penais e civis, señor consellero. Por que vostedes non actúan? Se vostede non actúa, será cómplice disto. Será cómplice desta gran estafa que está a sufrir toda esta xente. Entende? E mentras nos fogares estáse a pagar cada vez máis pola luz. Supoñemos ademais que este é un dos centros de casos que chegaron ás facturas territoriales ou á Dirección Xeral e simplemente se deixan pasar sen tomar nin a máis mínima medida sancionadora que poña fin a estas prácticas abusivas. Conselleiro, esta é unha situación xeralizada. E despois, deixarle claro que o director xeral Ángel Bernardo Taoces mentiu na súa comparecencia. Sí que hai empresas as que se indicou que teñen que executar e custear instalacións incluídas no plan investidor que reclamaron. Outra cousa é que vostedes miren para outro lado non queiran abrir un expediente sancionador a Fenosa e vostedes terán que aclarar por qué. Lea os informes dos seus técnicos, se non os ten, paso o seu. E o que é un verdadeiro misterio é que o director xeral Ángel Bernardo Taoces, que é coñecedor dos convenios de resarcimento que asina a empresa pública, Xestur, que carecen de validez legal, que el mesmo escribiu unha nota aclaratoria, non tomou ninguna medida legal ao respecto. El ten a obriga legal de facelo polo cargo que desempeña. E porque non mandou de comprobar oficios dereitos acometida a Xestur nas restantes provincias como fixo na Coruña. Tamén é extraño que os responsables de Xestur dunha empresa pública de todos non teñan denunciado este caso. Eu creo que os responsables de Xestur, se lles fan eso nas súas casas ou nos seus negocios, eu creo que iban a actuar de diferente maneira, pero son cómplices tamén por non actuar. Ou é que se lle dá órdenes de manter en silencio todo isto? Vai rematando, por favor. Vou rematando xa. Para nós, señor consellero, eu digo sinceramente, resulta un insulto aos cidadáns que nos digan que dende a súa consellería que cando os seus técnicos que teñen obriga legal de facer están cumplindo co seu deber descobren estas infraccións ou delitos non se vai a facer nada. É unha vergoña. Isto, señor consellero, é corrupción. Esta corrupción pagámola todos. A situación deste país, señor consellero, é debido a estas cuestións. E despois se molestan de que comparemos estas prácticas coa mafia.
Para funcionar como a mafia non fai falta matar a xente. Estas son prácticas mafiosas tamén. Remate, por favor. A mafia non son palos, só recurren á morte en última instancia, cando podeno facer simplemente co doga e co boe, é moito máis efectivo e non se meten en problemas.